Bueno, boa tarde a todos e a todas. Benvidos a esta nova sesión das xornadas online, non, virtuais sobre o Entroido de Galiza, que organizamos dende a Sociedade Antropolóxica Galega. Como sabedes, este ano non foi posible facelas presencialmente e tivemos que recurrir a este formato e bueno, ao que nos permite a tecnoloxía. Hoxe temos unha charla, máis que charla, vai ser unha conversa, unha entrevista conversa, con Guillermo Ignacio, que nos vai falar precisamente dun dos entroidos, eu creo que menos coñecido, porque como ele explicará, pois desapareceu como tantos outros hai uns anos, pero que tiña unhas características moi interesantes e que vamos a intentar hoxe ir avanzando, non? Que é o entroido de Nerga. A charla ten o seu marco, o seu sentido, porque Guillerme durante o ano 2019-2020, non? Sí, máis ou menos el 2019-2020, hasta que esta pandemia nos partiu a vida a todos, pois estivo realizando un traballo de investigación etnográfica sobre precisamente ese entroido. Un traballo que verá a luz pois, este ano, esperemos, e que xa presentaremos como é debido, non? Porque será unha publicación da Sociedade Antropolóxica Galega, pero quixemos aproveitar estas xornadas como primicia pois, para facer un avance, para ir abrindo boca e para ir xa achegando algúns dos datos que recolleu Guillermo en torno a este entroido. Posiblemente todos xa coñezades a Guillermo Ignacio, pero para quen sexa a primeira vez que o ve, o cual habería que sancionar, porque quere decir que non debe consumir moita música galega, decir que Guillermo é músico, hai moitos anos, músico tradicional, e aparte gran recopilador do noso patrimonio musical, non? E ten un proxecto moi interesante, xunto con Xulia Feijóo, que se chama O Redor da Tradición, e que podedes buscar nas redes, atoparedes moita información. Bueno, eu non me lío máis, porque o que quero é que fale Guillermo. Bueno, boa tarde, Guillermo. Boa tarde, Rafa. Como estamos? Bueno, semiconfinados, como estamos aquí intentando pasar este entroido. Bueno, o primeiro... Parabéns por esta iniciativa, que falando de estar confinados agradeces este tipo de cuestións. Sí, bueno, xa que non podemos celebrar o entroido, pois polo menos falar e debatir sobre, non? O primeiro que quería preguntarte, non? Como nace a idea de facer este traballo, esta investigación sobre este entroido? E por que este entroido en concreto? Pois, mira, eu teño un vencello así bastante estreito co entroido do Oio. Eu son de Bueu, criei-me na parroquia de Luz, agora vivo na parroquia de Cela. De adolescente, fun tocar como tantos gaiteiros a esta gran escola que é o Entroido do Oio, que xa lle chamamos o Entroido do Gaiteiro, non? É que lle chama así, porque é unha figura fundamental e os gaiteiros somos o centro musical e un personaxe moi importante neste entroido, que ainda, como saberá, se non sabe, pois ainda está vivo. Falamos da parroquia do Oio no concello de Cangas. E entón, pois, tive a ocasión de ter vencellos con este entroido desde, pois, finais dos anos 90, non? E, bueno, pois, nunha destas, dixen, bueno, pois, hai que facer algo de traballo de campo por aquí, polo Ío, e entón, pois, preguntando ao Laranxo, que era un dos que fora presidente do entroido de Nerja. De feito, foi o que fixo un home que tivo un papel fundamental na recuperación do entroido despois da Guerra Civil, no 46, que foi cando recuperaron o entroido en Nerja. E outra xente que estivemos entrevistando, pois apareceu o tema das damas e dos galáns, que eu non coñecía, porque claro, perderanse moitísimas décadas antes, non? A última noticia que temos é do 52, nin máis nin menos. Pero, claro, esta xente veterana, pois sí que nos contaba das damas e os galáns, estábamos así en plan, guau, que sería isto, non? Despois apareceu o vídeo, que vai dicir famoso, bueno, para os que estamos así nos metidos neste tema bueno, pois eso, da música tradicional, da tradicional en xeral, pois un vídeo potentísimo que apareceu, que
foi grabado no 51 no Entruido do Ío por Antón Beiras, tío de Xosé Manuel Beiras, que grabou un vídeo mudo en branco e negro, era o que había na época, claro, no 51 falamos, espectacular, onde se ve, bueno, pues, o martes por a mañá, entrando no xogo da bola, que é o Torreiro de Nerja e tal. En fin, ese documento é un documentazo, non? E entón, pois, a hora de, bueno, pues de facer a parte práctica do curso de etnografía que ti das, neste caso, do curso 18-19 foi, non? Se non recordo mal, pois dixen, bueno, pois vamos a escoller algo que sexa así moi concreto e que me interese, do que xa tiña algo de material, para non, bueno, non poñernos moi ambiciosos, non? Facer un traballo só algo moi concreto, pero facelo así, bueno, con certo peso. E esa foi a orixe, dixen, bueno, pois eu penso que este pode ser unha cousa que podemos abordar, ademais contando, bueno, pois con as persoas que máis sabe dentro de Galiza, como ti, vaya, como profesor deste curso, e entón, pois así foi como xurdiu a idea de meterlle man concretamente dentro do que é Entruido do Ío, Entruido da aldea de Nerja, pois as damas e os jaláns e o que facían, o que pasaba con eles e eso en concreto que parece pouco, pero ten bastante tralla, sí. Sí, bueno, non é pouco, no sentido que eu creo que unha das cousas moi interesantes e a valorar do teu traballo é que como veremos, non? A continuación, é que abre ese campo de visión, ese espectro desas figuras das madamas e dos galáns, non? Que temos máis asociados pois, o Entroido de Cobres, non? En Vilaboa, pero que vemos que é un fenómeno que se extendía por todo o Morrazo e moito máis alá, como xa anunciaran ou intuíran ou explicaran no seu día pois, Xosé Anxo, non? Rosales tamén, compañeiro, como perviven tamén en determinadas aldeas en Meira ou en Domallo, en Moaña, pero vemos que prolóngase por todo este mascarón, non? Atlántico que é o Morrazo, co cual poderíamos estar a falar dunha das figuras fundamentais dos entroidos desta comarca, non? E que, como diste, pois, por desgraza, pois foise perdendo e non se coñece, non? Como merecería. Entón, para ir introducindo o tema, eu preguntaríache que nos deras 4 ideas xerais, non? Así, básicas, un pouco descriptivas, de como era ese Entruido en Nerja. Ben, o que é o Entruido en sí, bueno, que dicir primeiro que Entruido é a palabra tradicional aquí no Morrazo, e o Morrazo polo sur e en outras comarcas do país, no? que reivindicar, porque a palabra carnaval entrou con moita forza, pero neste caso, no caso dos entroidos rurais é un castelanismo, vale? E así o recoñece a propia Real Academia. Entón, a palabra patrimonial que podemos recoller é Entruido, e o Entruido ainda está vivo, o Entruido de Nerja tradicional, continúa ata hoxe. Nos o que estudamos, non me centrei neste traballo, é, pois, concretamente, que pasaba con estas damas e con estes jaláns que desapareceron, non? E o que pasaba, bueno, pois vamos a explicar, se queres, desde o punto de vista da xente da aldea. O que pasaba era que 3 ou 4 mozas ensaiaban xunto cos seus, para vestirse de damas ese día, no Entruido, xunto cos seus jaláns, axudados por unha moza maior, ensaiaban para botar unha jota e unha muñeira vestidiños de bonitos, que é a figura pois eso, tan extendida nos entroidos galegos e non só, vestidos de bonitos, botar unha jota e unha muñeira que tiñan previamente ensaiada, como digo, por estas mozas maiores, ben vestidiñas durante o entroido. En Nerja, concretamente, tiñan o papel fundamental de abriren o baile do domingo á tarde, que é o primeiro día de Entruido, no que hai gaiteiros na aldea. Isto ainda pasa hoxe. O Entruido no Ío arrinca, bueno, pois este ano, primeiro de parón, despois desde o 46, é o primeiro ano que non se pode facer, desde o ano 46, cando se recuperou despois da guerra, para que vexades que a cousa é seria.
pero o Entroido do Noio empeza en todas as aldeas o domingo á tarde. E en Nerja, ata o ano 52 incluído, o baile de pola tarde, despois de que chegaron os geiteiros e xa se iba a facer baile de día fora, na estrada, no palco, que se fai hoxe, non? Adornado, con verde e con varas e demais, nun lugar estratégico da aldea, no Turreiro, que se chama, o de Nerja chama Xo da Bola. Pois aí, os primeiros bailes, ao son do que tocaron os geiteiros contratados dese ano, porque os geiteiros, como digo, eran o centro da música, pois botaban os primeiros bailes, que eran unha jota e unha muiñeira. Era un momento ritualizado. Era o domingo pola tarde, e despois en Nerja repetíase tamén martes á mañá, a primeira hora da mañá, porque era a primeira aldea que se visitaban. Estamos a falar de que luns e martes de Entruido unhas aldeas visitanse as outras, isto é así tradicionalmente, non é novidade. E entón, na época esta que falamos, estes últimos anos, entre 46 e 52, en que constatamos que se fixo esta danza de Entroido, o martes pola mañá, a primeira aldea que se visitaba era Nerja. Todas as aldeas que estaban no Entroido ese ano, pois normalmente Vilariño, o propio Grexario, Pinténs, Vilanova, posiblemente tamén Limens e Darbo, non un pouco máis tarde. Estas aldeas todas ían a Nerja. Entón, esa primeira hora o martes de Entruido, que claro, o día forte, o último día, ademais, facían o propio. Neste caso eran menos, eran só dúas parellas, dúas damas e dúas galáns, pero tamén o primeiro baile que se bota é o da aldea anfitriona, vale? Nestas visitas que digo, é dicir, bueno, por explicar así rapidamente o funcionamento do Entruido, que estende así hoxe, cada aldea contrata, como digo, un grupo de geiteiros, e ese grupo de geiteiros coa xente desa aldea forman a comparsa. Teñen que levar os determinados elementos, un estandarte, unhas bandeiras, todos van evidentemente vestidos, normalmente vestidos de feos, e estes eran os bonitos, que eran os que contrastan, cos seus presidentes, con a súa organización, e cando van de visita ou chegaron a unha aldea, hai un protocolo moi claro, moi marcado, no cal, pois, para o que estaba contando, o fundamental é que a aldea que se visita, a esa estrada que está no Turreiro, quen sube primeiro para tocar son os geiteiros da aldea anfitrión. E a xente desa aldea, desa comparsa, son os que veían primeiro, non? Son solamente dúas pezas, e entón o que pasaba, dúas pezas, despois sigue a seguinte comparsa, vai. Entón o que pasaba era que esas dúas pezas na estrada de Nerja, o martes a mañá, bailábanas solamente as dúas damas e os dous galáns. Vale, ese era o segundo momento ritual. E o terceiro era ao volveren de visitar as últimas aldeas, o martes pola tarde, que naquela altura adoitaban ser Darbo e barra ou Balea. Darbo é a parroquia que está a carón do Ío, digamos que Nerja é unha aldea do Ío. Darbo, é dicir, as aldeas que están nucleadas máis perto da igrexa, tiñan a súa comparsa, e despois, en varios anos, houbo outra comparsa máis do outro lugar de Darbo que se chama así, Balea. E entón, pois, ao viren a comparsa de Nerja de visitar estas dúas aldeas, xa de volta para casa, eles sós, solamente a comparsa cos geiteiros, pois era tamén, facíase o mesmo que o domingo. Abrían o baile da tarde, digamos, ou da estrada, antes de ir cear, no Xogo da Bola, no Turreiro, pois abrían outra vez as damas e os galáns, non? Que tiña que botar a súa jota e a súa muñeira, xa a derradeira do Entruido. En algunha época fixose tamén ata mércores de Ciza, pero basicamente, se non recordo mal, foi ata antes da guerra, falamos de mércores de Ciza. O que se conservou ata a actualidade é ata martes. Domingo, luns e martes son os días que se celebra o Entruido. E como digo, depois do este lío, pois domingo á tarde, martes a mañá e martes á tarde eran os días que vellaban as damas, que como se chaman aquí, as damas e os galáns de Nerja. Unha pregunta que nos podemos facer é: esa muiñeira e esa xota sempre eran a mesma ou dependía dos músicos que houbese ese ano? Dependía dos músicos. É que aquí é onde temos, bueno, unhas cousas que eu creo que son máis interesantes
para min, que logo resultaron máis interesantes do proxecto deste proxecto de investigación, e é que desde o punto de vista da xente da aldea isto non é unha danza. Eles non lle chaman a danza. A danza é a de San Roque do Ío ou a da patroa de Darbo. Esas son a danza, eso sí. Pero isto non é a danza, é un baile. Entón, como é un baile, teño que bailar unha jota e unha muiñeira. Pero non teñen unha melodía concreta asociada, sabes? Os gaiteiros botaban unha jota e botaban unha muiñeira. Claro, tiña que ter unhas características, pois bueno, que nos podemos imaginar, non? Pois normalmente eran dúas partes. Entón, se o gaiteiro ou os gaiteiros botaban unha jota rara, no sentido que tiña moitas partes, por exemplo, fora de composición que tuvera 5 partes, pois eso xa non podía ser. Entón, temos unha anécdota concreta de teren que subir ao propio palco e mandar parar porque así non era, non? Isto foi en Dardo. Por tanto, hai unha estrutura. Hai unha estrutura, exacto. Exacto, como hai un ensaio, claro, como hai un ensaio, pois ten que haber unha estrutura, pero non hai unha melodía social, entendes? Explico se queres o do tema de danza e o tema de baile un poquinho máis. Esa era unha das preguntas que che iba a facer. Sí, dime. Si, dende o teu punto de vista, é un debate sempre que hai, non? Estamos a falar, ainda que non haxe unha melodía sempre a mesma asociada, ou igual a houbo no seu día e desapareceu, eso moitas veces non se sabe. Para ti é unha danza ou é un baile ou estamos a falar dunha danza? Pois mira, son as conclusións do proxecto e a min quedoume claro. Estamos a falar desde o punto de vista da xente da aldea, é dicir, desde o punto de vista EMIC, non? Estamos a falar de que é un baile, porque elas nunca se refiren a isto como unha danza. Pero desde o punto de vista, nós como investigadores, como xente que se achega pois, desde aquí, desde onde estamos nós, desde xente que se dedica a pois, eso, investigar e a profundizar nisto, e necesitamos facer categorías que nos sexan útiles na práctica para nos poder comparar todo o material que temos entre mans, a palabra que debemos empregar é danza. Claro, bueno, que debemos empregar, o concepto que debemos de aplicar é danza. Por qué? Porque, aínda que isto é interesante, aínda que sexa unha jota e unha muiñeira, hai un ensaio, que acabamos de dicir. Entón, o ensaio, iso vai vinculado á danza, é dicir, non é un baile participativo. É unha jota e unha muiñeira, pero aí ninguén se lle ocurre entrar. Non pode entrar un que este aí vestido de farrapero por moi ben que baila jota e muiñeira. Non pode entrar a bailar. Non é un baile participativo, non é un baile da foliada, non é un baile dunha romaría. Nin é improvisado. Nin é improvisado, porque hai un ensaio. Iso por un lado. Por outro lado, hai un vestiario concreto e específico, é dicir, ninguén pode bailar en xeral, pero que se non está vestido, menos aínda, se non ten ensaiado, menos aínda. Ese baile faise sempre con ese vestiario, van de branco, van bonitos. E, terceiro, faise en momentos concretos, que foi os que expliquei antes, sabes? É dicir, son momentos que tamén están ritualizados, que son importantes, e que abrir o baile é un momento ritualizado importantísimo, non? Ou tocar, beilar no palco máis importante do Entruido, que ainda é hoxe, que é o de Nerja. Ese é un momento ritualizado clarísimo, non? Que é o que comentaba antes, o domingo pola mañá, ou martes pola mañá. Martes pola mañá estaban, bueno, é onde se decidía, e isto ainda pasa a día de hoxe, por exemplo, quen eran os mellores gaiteiros. Era o palco máis importante. O Xogo da Bola é un turreiro que sona moi ben, ten un son, unha acústica preciosa. Unha maravilla. Tenho grabado ali varios anos e é unha pasada. Ti podes estar noutro cabo da praza, do turreiro, e escuítase increíble. E entón, claro, é un momento importante. Son momentos tamén, pois iso, bueno, ritualizantes. Entón, todo iso temos que levar a pensar que non é un baile, porque un baile é, efectivamente, algo participativo. Que xa é a palabra clave, algo participativo. Se non se pode participar, pois, claro, xa non é baile. No noso contexto, claro, falando aí con un compañeiro que está con etnocoreoloxía aí a tema, pois, a tope, pois, dicime, claro, nos ámbitos anglosaxóns teñen que tirar de outra terminoloxía porque non teñen baile, usan dance, entón é cando lle meten participatorio ou representacional, así, un artigo que tamén cito aí. Nós, como temos danza e baile, eu penso que o temos claro. Vale, o sea, queda
perfectamente claro que ten un carácter ritual, que ten unha estrutura, que hai uns oficiantes da danza perfectamente establecidos, que non poden ser outros, e que teñen unha vestimenta, non? Por tanto, é o contexto, entón, o que define a danza máis que a melodía ou as figuras ou os pasos. Exacto. Ou a coreografía. É que isto é un tema moi interesante e ademais que se repite, porque é un tema que atopamos en outros lugares, é dicir, unha das cuestións que tamén me interesou moito foi analizar o papel que teñen os de branco en xeral nas danzas, fora das danzas, no entroido, porque topamos damas ou madamas que fan baile participatorio. Pois se vas de Carzoá, van bailando agarrado pola aldea coa xente, Sí, sí. claro. Ou as de Jarjamala. Sí, As un mulleres dos de papéis Jarjamala, nos de Bonito, incitar o baile, sacar a bailar, cando se van nos petitorios exacto. e nas cuestacións polas casas. Exacto. Ou, como dicía en Jarjamala, en Mondariz, ir ao serán vestidas de madamas. Vale? Entón, claro, aí non é unha danza, van a bailar, fan un baile, en este caso, participativo, vale? Pero aquí é como se dixéramos que aparece unha tipoloxía nova de danza, no? Danzas de espadas, danzas de arcos, danzas de X, de paus, do que sexa, e este é un tipo de danza tamén, que hai que ter en conta. E ten esa particularidade que se basea nos bailes soltos tradicionais, participatorios, pero non son participatorios, e, polo tanto, como se basean neses bailes soltos, non é necesario que haxa unha melodía concreta, porque se falamos, por exemplo, da danza de damas e jaláns do Ío, a danza de San Roque, claro, evidentemente non é unha jota, ten algunha parte que se pode asociar coa muiñeira e ten unha contradanza, efectivamente, que é muiñeira, pero se falamos pero os puntos non son muiñeira, é dicir, non se baila unha muiñeira, e a parte propiamente de danza ten que levar unha melodía propia, porque se ti tocas unha jota ou tocas calquera ritmo así o show non vai pegar. Entón, digamos que ten esa lógica. Neste caso, pois a lógica é outra. A lógica é que, como é unha jota e unha muiñeira, o importante é que dure X tempos ou que teña X partes, pero da igual se é a folea de Luxán, se é cal outra, a que tocan en Meira é a folea de Tenorio, por exemplo. ¿No? Claro, unha jota de dúas partes, sinxela. E un tema interesante no teu traballo é se ti detectaches, vamos a ver, quen podía ser dama e jalán? Que características? Podía ser calquera? Hai algún rasgo de idade ou de, non sei, ti nos dirás. Sí. Sí, pois justamente iso. Topamos o rasgo de idade porque dignos claramente que eran sempre mozas novas. Eran sempre mozas novas. Solteiras. E solteiras, exacto. Mozas novas, mozas solteiras. Incluso se non había, por exemplo, jaláns, non había jaláns suficientes, botábase man de outra muller, de outra moza. Sabes? Pero mozas. Por lo Non tanto, casadas. o protagonismo fundamental son as damas, non? Bueno, eu entendo que sí, polo que puiden ver, a ver, igual non é ben ser moi categórico, pero eu a conclusión a que chego é que sí, que máis ben a profesora, en este caso Saturna, que foi a derradeira mestra en Nerja, buscaba as damas, que claro, o criterio, aparte de que foran mozas solteiras, era que souberan bellar ou que tiveran xeito, que se puidera, digamos que foran susceptibles de ser boas bailadeiras. E falaba con elas e despois buscaban os jaláns. Por exemplo, eu, bueno, pois, tive sorte de poder entrevistar a última dama que quedaba viva, que era Irena, e ela ía cun amigo. Era o seu jalán, era un amigo dela. Digamos que, bueno, como que ela xa, en canto aceptaba ir de dama, pois debía comentarlo coa profesora, con Saturna neste caso, e bueno, pues, me jalán e tal, e ela parecíalle ben, e así. Isto é un tema interesante que dis, porque, por exemplo, no caso de Cobres, non? Eran os galáns o que iban a pedir ás casas que deixasen a súa filla ser madama, non? E había que rogar, había como
unha ritualización do acto petitorio, non? Digamos, como unha especie de moceado finxido, non? En cambio, aquí me dis que é como se houbera unha terceira persona que é a que decide e emparella as damas e os galáns, como se houbera unha casamenteira, non? Dentro do que facía as parellas. Bueno, eu creo que temos que ver estas dúas danzas dun xeito un chisquiño diferente aquí, concretamente. Eu creo que se cadra en Cobres consérvanse máis outro tipo de ritualidades, que o que acabas de dicir unha ritualidade moi evidente. ¿No? E en este caso era como un rollo máis práctico. Había unha profesora, hai como unha organización como en todo, ¿no? Que ti sempre, ou entón é unha cousa moi seria, hai que organizala, entón aquí a organización na aldea era o presidente, ou os presidentes, e a profesora e as que axudaban. Neste caso Saturna, pues tiña o apoio fundamental de Josefa da Jarita e de outras mozas maiores, neste caso, nesta última etapa non eran vellas, nin vellos, eran mozas un pouco máis vellas, xa casadas ou a piques de casar. E entón temos esta organización e entón a que era profesora exercía ese papel de profesora un pouco semellante como podemos entendelo hoxe, no sentido de que era responsable de escoller as persoas, pero de ensayar de que todo fora ben e tiña as súas compañeiras que lle axudaban, as da Jarita, para ter un sitio onde vestirse, para ter a roupa que había que pedila, evidentemente, todo isto. É dicir, que había unha organización, eu creo que diferente, non sei se máis arcaizante, menos arcaizante, creo que igual un pouco menos, neste sentido, pero sí que diferente e, bueno, máis asimilable ao que entendemos hoxe en día, non? Eso que comentas abre unha reflexión, non? Unha dúbida que me xurde, que non sei se ti intentaches afondar ou tes unha explicación, e estamos acostumados que en moitos entroidos, o transcurso dos anos, sobre todo as últimas, a partir dos 50, que cando se produce maior parte, da desaparición de moitos destes entroidos galegos, por lo que todos sabemos, por a emigración, a pérdida da ruralidade, toda a desintegración dese mundo. Pero vemos que moitos entroidos conservaron, digamos, os elementos máis importantes, máis identitarios, incluso máis impactantes estéticamente, e foron perdendo outros que foron perdendo relevancia ou que non se deu o valor que tiña, non? Pois era habitual que nestes bandos, como diste, iban os feos, os de bonito, había distintas categorías de personaxes, non? E ao final, hoxe en día topamos que se reduce todo a máscara máis significativa, ou só quedaron as madamas e os galáns, e se perderon outros elementos, por decir algo, non? É o habitual, quedarse cos elementos máis significativos. E polo que ti describes aquí das damas, vexo que era un personaxe moi importante, porque tiñan a responsabilidade de abrir o baile e de algún xeito representaban a esa comunidade, a esa aldea nun momento dos máis solemnes, non? O sea, que daban a cara. Entón, isto que me falas de que estaba moi preparado, estruturado, ensayado, nos está a falar de que é un componente fundamental dese entroido. Como é posible, entón, que se perdese esa figura? Pois esa é a pregunta do millón. Eu o que sei é o que nos contan elas. Elas contanos cal foi o detonante da perda das damas e dos galáns de Nerja. E é unha cuestión moi curiosa, porque no 52 deixase de facer a danza porque a moza que ensaiaba queda embarazada. E ao quedar embarazada, ese ano dá a luz, isto temos contrastado, Saturna deu a luz ese ano, no 52, e entón xa lles dixo a elas: mirade, tedes que ser as millores e tedes que ganar o premio, porque eu xa non veño máis con vosco. Para recalcar a importancia que era de facelo ben e a competición que había. E o que sabemos, o que elas nos din é que non houbo quen quedara no sitio de Saturna. Simplemente. Non houbo quen quedara, non houbo quen turrara diso, do que é o ensaio, concretamente, non? E quedou aí. E, sin embargo, o entruido, como che dicía antes, seguiuse celebrando ata o día de hoxe, ata o ano 2020. Non se pode celebrar.
o Entruido de Nerja e outros deixaron, por exemplo, Darbo, nos anos 70, comezos dos 70, moi comezos, que era o Entruido Irmán, que tamén falo disto, porque teñen a súa propia danza, o seu baile de damas e jaláns. Iba a preguntar eu se había recuperou. máis aldeas nas que houbera estas damas. Bueno, pois, por rematar o que estaba dicindo, deixouse de facer en Darbo o Entruido, directamente desapareceu, pero por que dicías ti, polo de separación, a perda, digamos, do mundo tradicional, iba a decir da ruralidade, non sei se é a mellor palabra, digamos, o mundo tradicional foi perdendo pulo, apareceron as comparsas, apareceron os bailes urbanos, os complexos negativos por parte da xente vilega, claro, os gaiteiros, isto está, tamén o temos explicitado no traballo, porque o Ío está na punta de todo o Morrazo, pero que Darbo está entre o Ío e Cangas, que é a vila, claro, a vila capital de comarca, ¿no? Entón, temos expresamente recollido como os de Cangas se metían con elas por gustar, co xintedoio neste caso, por gustar esa gaiteirada, ¿no? Que decían que era un temblabarrijas, ¿no? Para que veixes. Entón, todo iso, decir, os preconceptos e a desaparición do mundo tradicional fai que nos anos 70 desapareza o Entruido tradicional de Darbo, que está recuperando, por lo menos as damas e os jaláns nos últimos anos, por parte da Asociación Cultural de Lembranzas da Ría. Pero no Ío non pasa iso, no Ío continúa, unhas aldeas máis, unhas aldeas menos, e de feito, Donón, por exemplo, foi unha das últimas aldeas en incorporarse definitivamente, eu creo que a final dos anos 50, no 59, por aí está datado polo compañeiro Anxo Colla. ¿No? Ajá. Outra... Ahora que comentas eso, non? Do Ío, de Donón, de Darbo, claro, é inevitable, ao falar destas danzas, destas damas e galáns, non pensar na pervivencia de outras danzas rituais moi similares estéticamente nos participantes, pero que aparecen, eu penso que desplazadas, noutro contexto ritual do ano. Falo pois da danza do San Roque do Ío ou a danza de Darbo. Que conclusións sacas ti ao respecto? Digamos, que similitudes atopas ou conexións entre estas danzas? Parece que desaparecen do ámbito do entroido, pero se conservan ou se desplazan estes ámbitos, non? Ainda que consistían pola antigüedade que sabemos destas danzas tamén, non? Sí, exacto. Bueno, pois creo que ese é un tema no que non podo arroxar ninguna conclusión. Eu constato que os personaxes son os mesmos, de feito, chamase así, tanto no Ío como en Aldán como en Darbo, chamase damas, igual que as do Entruido de Darbo e de Nerja, e contra as madamas que xa son de Moaña, non? Moaña e Vilaboa son madamas, igual que na zona sur da Ría de Vigo, en Cabeiro, en Redondela, digamos, nestas parroquias de Cangas son damas. Constatamos que son os mesmos personaxes, constatamos que, o que dicía antes, non? Son tipoloxías diferentes de danzas desde o punto de vista tanto da coreografía como que teñen unha música expresa, as danzas votivas, non? Podense chamar así, non? Dedicadas a un santo, unha santa, e, sin embargo, estas outras non. Pero, claro, que foi primeiro, o ovo a galiña, iso eu xa o deixo para xente que sexa un pouco máis esuda que a min, e non me atrevería. De todas maneiras, sí que comento teorías como as que ti mesmo defendes, non? Conforme é probable, e de feito hai indicios de que puderan ser máis arcaicas, máis antigas, máis primixenias as danzas de entroido que outro tipo de danzas motivas. Outra cuestión, non? A veces, en algúns outros entroidos, non? As damas, madamas, ou como as de bonito, a parte do baile ou da danza, aparecen asociados a outro tipo de ritos, pois como, bueno, por proximidade xeográfica, simplemente, pois, no tema de cobres, que aparecían vencelladas a corrida do galo, non? Neste caso, hai algún outro tipo, outro rito, perdón, outra componente do entroido no que elas tamén tiveran especial protagonismo, ou era o tema de abrir o
o baile nesas datas, en esos momentos sinalados. Pois sí, simplemente era isto. Bueno, ni máis ni menos, vaya. Pero elas pedían a roupa, elaboraban os colares, que ademais hai que dicir que non eran de ouro en ningún dos casos, eran de elementos naturais, ou ben flores, ou ben caramuxos da praia, cousas así. O millo pejo tamén. Elaboraban toda a roupa, pedían os mantóns, lógicamente sabes que falamos saia branca, camisa branca, mantón, os colares e algo na cabeza. Pode ser un pano, pode ser un sombreiro con fitas e tamén con flores, dependendo do día. E iso para elas xa era como unha cuestión moi delicada. É dicir, vestíanse para facer iso, por exemplo, o domingo, ían a buscar os gaiteiros, ían desde onde se vestían ata onde quedaban despois de vestidas, vaya, dependendo, ata o xogo da bola, ata o turreiro, facíase o rito e xa prácticamente tiñan que marchar a mudarse. Porque, claro, o entroido, pois, hai moito fase, é pa iso, non? É un rito deste tipo, hai moito viño de por medio, por exemplo, os presidentes e así, a xente da comisión, os propios socios, moitas veces iban de branco, co traxe da Marina, e xa se sobreentendía que ese traxe iba a chegar a casa cheo de viño, que iso era habitual, non? Entón, elas tiñan moito cuidado con isto, non? Entón, solamente se vestían para aquel momento concreto de facer o baile, que se chaman o baile, solamente. Comentabas que isto desapareceu a principios dos 50, no 52, ou polos teus datos, non? Sí. Entón, claro, estamos falando de un baleiro bastante grande, de tempo, posiblemente, non sei, de informantes. Entón, a miña pregunta é que dificultades atopaches ti no traballo de campo e tamén no traballo de investigación bibliográfica ou de arquivo, non? De fontes sobre isto. Pois sobre o entruido do Ío algunha cousiña hai. Pero sobre as damas e os galáns de Nerja, bibliografía, refírome, non hai. Ata agora non que eu saiba, non había. De onde tirei, de que fontes tirei man? Bueno, o vídeo que che comentei do 51 é un documentazo, e logo as entrevistas que eu tiña feito nos anos, bueno, principios do 2000, tanto a un dos, bueno, o presidente, como comentei antes, José Laranxo, como ao gaiteiro de Nerja, Eduardo Punxeiro, ambos xa finados hai anos, como esta entrevista que puiden facer adrede para este traballo que foi fundamental a Irena Piñeiro, a última dama que viviu e que morreu desgraciadamente uns meses despois de que o puderan entrevistar. Estes datos, xunto con outras entrevistas a outra xente que eu tiña feito da parroquia, por exemplo, de Villariño, de Rosso Cruzeiro, outras entrevistas que eu fixen adrede para poder contrastar e completar a informantes do entruido de Darbo, que, como comentaba antes, era un entruido irmán, compartían o contexto, tiñan danzas prácticamente iguais, con cambios moi pequenos no vestiario e no ritual, e ademais, claro, Darbo ten a circunstancia que comentaba antes de que mantivose prácticamente 20 anos máis, e, polo tanto, hoxe viven a última profesora que ensaiou en Darbo e que morreu hai, sabe Dios cantos anos, imaginadevos, no 52 de Óleos por primeira vez, pois volta de contas. É dicir, Saturno, non recordo en cando morreu, pero vai, era muitísimo maior que Albertina Rial, que é a derradeira mestra de Darbo, e que, segundo, que foi o derradeiro profesor de Balea, que é outro barrio e que tamén ainda vive. Entón, puídenos entrevistar e iso puídome valer para algunhas dúbidas que puidera ter, contextualizalas mellor. E, ademais, foi fundamental o apoio das entrevistas que me cedeu Anxo do seu arquivo. Anxo Rosales. Gracias. Ese foi Santo Ceo. Anxo Rosales, a quen
e estou moi agradecido, igual que, bueno, pues, a xente que colaborou pues, deixando nos fotos, como foto da portada do caderno, que non accedeu Xerardo das Airas, Xerardo Santomé tamén nos botou unha man, deu-nos fotografías bonitas que ele compilara que nos fixo libros sobre os morenos e bueno, outra xente que nos botou unha man e que non quero intentar citarlos a todos, porque hai que dar algún fora. Sí. Pero as fontes foron esas, aí a partir de aí houve que facer o puzzle. Foi posible, pero bueno, custou, porque estamos a falar efectivamente que o 52 foi o último ano que se fixo e non quedaban prácticamente testemunhas así importantes, citando a Irena, bueno, outras cousas fomos construindo como puidemos, pero bueno, penso que, sobre todo, a min preocúpame moito que todo isto quede ben documentado, non? Que estas fontes queden aí, reflexadas, e de feito, como adoito facemos o de máis o desarrollo da tradición, nos nosos artigos, saen moitas citas literais das informantes, non? De transcripcións das entrevistas, nas cales elas se contan en primeira persoa aquelo que ti estás explicando, vale, porque era moi importante que non, para min, para nós, vamos, é moi importante que non se teña a palabra do investigador ou do compilador como palabra de Deus, sino que se poida ver que realmente está aí sustentado nunhas testemunhas e que ademais poidamos velo explicado coas palabras desas informantes. Claro. Tratarse de darlle voz tamén, non? A eles e de compartir eses dous discursos. Claro, polo que dis, isto a prova de que estamos aí nunha franxa cronolóxica complicada, esos anos 50, digamos que se está establecendo casi como o límite a partir do cal podemos facer traballo de recollida de viva voz dos verdadeiros depositarios ou valedores destes ritos, porque estamos falando de que alguén que foi dama no ano 52, hoxe en día está entre 80 e moitos e 90 anos, co cual cada vez é máis difícil ir a topar informantes máis alá desa franxa, según para que tipo de ritos, non? O sea, que complexo. Bueno, pues xa para ir carreirando o final desta charla, eu teño un par de preguntas ao respecto das conclusións do traballo. Unha é, primeiro, que aprendiches con este traballo? Porque sempre eu son dos que defendo que cando un investiga é a mellor forma de aprender, non? Investigar, sempre se aprende moito da xente e da propia dinámica, non? Da investigación. Que aprendiches ti con este traballo sobre as damas e os galáns de Nerja? Moitísimas cousas. Foi un traballo, bueno, que todo o mundo que fai este tipo de investigación sábeo, e a miña experiencia aquí foi boísima, pero levoume moitísimas horas de traballo, e todas as horas de traballo pues levante fan que vayas ti mesmo evolucionando, non? Pois aprendín moitísimas cousas sobre Entroido, decateime así fite a fite de que Entroido ten moitísimas capas, de que me quedaron moitas cousas atrás e que quedan moitas cousas por investigar no Entroido, simplemente neste Entroido da parroquia do Ío, non? Como cousas que se poden ver no propio vídeo, cousas que che contan, como que levaban un pau con uns cornos de carneiro, non? E guardaban os cornos de carneiro de cando había unha boda para levar no Entruido. Que cuestións que dices, Dios, isto é moi paleolítico de Dios, non? Cuestións, ten moitísimas capas o Entruido, aí, que eran as cousas que máis me interesaba, porque eu centrome na compilación e na investigación alrededor do canto tradicional, da música de tradición oral en xeral, pero que o Entruido sempre aparecía, porque a música de tradición oral sempre está aí, non? Entón, tiña moita gana de profundizar e aí sí que se me abriu a mente moito, non? E logo tamén no tema das danzas, claro, porque queres que non, hai que poñerse en serio a facerte aí a moblar un pouco a cabeza para poder abordar isto, que é unha grande responsabilidade de facelo ben. E, bueno, pois tamén, bueno, sorprendíme, porque ademais é que
Outras cousas que ves é que, bueno, outra cousa das que ti dis, Rafa, parece que estou aquí pasando a pelota, pero que así, a veces puxes o meu titor e isto ten que se notar. E é que hai que ir facendo porque está todo sin facer, simplemente. Unha cuestión como esta que comento, que é tan clara como vez que acabas o proxecto, non? Como que hai algúns tipos de danzas, non só aquí, sino en xeral na península, non? Por exemplo, poño exemplo dos maragatos de, de San Xoán de Villapañada, que son igual os de Bonito, que bailan a jota, en Grau, en Asturias, ¿no? E en moitos outros sitios, ¿no? Por exemplo, bueno, hai máis exemplos. Esta tipoloxía, non, de danza, porque hai un contexto ritual, porque hai un ensaio, pero non hai unha música específica e a coreografía é o baile propio comunal, non está por ningures. Eu non o topei en ningún lado explicitado, non? Este é un tipo de danza. Non, as danzas son as de paus, as de espadas, as de arcos, as de tal, estas son as danzas. E estas non aparecen como danzas, pero, ostras, teño que... É algo que non se tocou aínda, non? Entón, pois, aprendes efectivamente que está todo por facer ao final, Rafa, que, todo non, pero moitísimo por facer e bueno, pois, a verdade é que tamén dis, bueno, pois paga a pena porque efectivamente, humildemente, pero aplicando un método, pois podes aportar algo, non? E iso tamén é o que che motiva a facer as cousas, tamén, no fondo, non? Claro, pues é moi de agradecer precisamente que haxa xente como a ti que quera abordar estes temas para ir, bueno, pondo sobre a mesa o valor que algúns intúen e outros descoñecen absolutamente da nosa cultura, do noso patrimonio inmaterial, non? E como a veces pensamos que xa está todo dito de algo e non é que este todo dito, que non está casi nada dito. Entre as cosas, por exemplo, o entroido con todo o seu mundo, ou as danzas, ou calquera dos temas que toques, por desgraza vas a topar 3 ou 4 monografías con sorte e eso non é nada, non? Para un campo de investigación como pode ser calquera dos aspectos da nosa cultura. Bueno, respondíxenme xa as dúas preguntas que tiña, que era que aprendiches co traballo, que aprendiches do entroido. Respecto ao tema das danzas, aproveito para anunciar que creo que o sábado, estou falando de memoria, teremos tamén unha charla sobre a muiñeira cruzada do entroido de Samede, tamén un tema interesante, donde bailan obviamente a madamas e galáns, non? De Bonito, con un par de personaxes moi interesantes no medio, bueno, que xa vos explicará o Xío. E Super nada, interesante. cedoche estes últimos minutos, se queres concluir, un colofón, unhas conclusións, ou algo que quedou polo camiño, se queres comentar algo máis, pois bueno, adiante. Ben, pois penso que é o único explicitar que agardamos que este traballo poida servir para que se plantexe realmente unha recuperación da danza, claro, unha recuperación do baile dos bonitos, do baile das damas e dos galáns de Nerja, non? Isto é un obxectivo fundamental e igual que se está facendo con outras danzas dentro do Morrazo, porque a de Cobres prácticamente, por que non se perdeu, pero en Moaña, pois, perderonse varias, ademais xa non se fai, en Tirán tamén había, recuperouse a de Meira, en Cangas recuperouse hai un par de anos, como dixen antes, a de Darbo, que está moi ben, destas danzas de entruido, e aquí a idea é, bueno, aportar unha base teórica, digamos, para realmente, bueno, pues, avivar o interese da xente de Nerja, da xente do Río que se ten que fazer responsable deste patrimonio. Os investigadores e investigadoras pois estamos para botar unha man e para asesorar, pero realmente quen ten que tomar a iniciativa eu creo é a xente da colectividade e así eu teño transmitido a xente en asociacións que eu coñezo, non, da zona. Eu espero que bueno, o caderno que se vai editar a saga, que a mes vai ter un precio moi asequible, que tamén me parece moi interesante, pois que teña grande difusión, que a xente se poida achegar, bueno, pois máis ou menos, porque a máis hai unhas conclusións ao final, non pois falta de todo, se se quere, ten fotos, e que se traballe e que se poida chegar algún día a recuperar, porque dende logo é unha tradición que ten que ser un orgullo,
que pode ter plena vixencia, como teñen outras moitas danzas brancas en todo o país, e ser un motivo bueno, pues, como digo, de orgullo, de unión pola colectividade, porque ao final é unha componente fundamental, non? Tanto do propio Entruido, que se mantén como de todas as danzas, son un orgullo para a colectividade, non? O feito de seguir facéndoas ano tras ano. E as danzas de Entruido son unha cousa tan ancestral que solamente por iso, por ser danzas de Entruido, xa teñen un mérito enorme, indescriptible. Entón, pois, desde ese punto de vista, espero que poder aportar un poquinho e traballar nesa dirección e poder axudar tamén para poñela en práctica se necesario e que algún día se recupere a danza de Entruido de Pois esperemos, moitas grazas por isto. Un dos fins deste ciclo, desta conferencia, desta charla, precisamente é eso, non? Que saia aí a luz, a ver se hai alguén que se anima, non? A coller o reto. Eu creo que a parte máis complexa está feita, que é a traballo de investigación para amosar como era, para poder ter, digamos, un mapa, unha carta de marear para poder facer esa recuperación. Ahora queda a parte máis difícil, que é atopar a alguén que quera coller ese relevo, ese testemunho e por en valor, non? Por en valor esta auténtica xoia que era a danza, así debemos chamar a danza das damas e os galáns de Nerja. Nada máis, deixámolo aquí, agradecerche novamente a túa participación nestas xornadas e esperemos que cando pase todo esta pandemia terrorífica, pues podamos volver a xuntarnos físicamente, a falar, a bailar e a celebrar o Entroido, o Entrudio, o Entruido, como querades chamalo en unha zona, como se merece. Así que moitas grazas e que viva Entroido. Que viva, que no 2022 non nos falte, por favor. Esperemos que non, si non, bueno, mellor máscara que mascarilla. Bueno, veña, un saludo a todos. Encantado, Rafa, moitísimas grazas por cambiarme.